Esta mañá tiña lugar a primeira sesión do Programa de Emprego para Mulleres que vén de poñer en marcha a Asociación Ámbar. Inicialmente foron 5 as participantes seleccionadas nesta acción formativa que busca a inserción laboral a través de orientación personalizada en cada caso. Consideramos que é moi importante pois que sean en grupos reducidos para poder ter unha actuación personalizada e directa e que non queden cabos sueltos á hora de cando se teñen dúdas poder afrontar a dúda de forma inmediata e ca persona adecuada. Ademais das sesións de grupo que se desenvolverán cada mércores, as participantes terán titorías individuais coa responsable do programa para así elaborar itinerarios individualizados cara a empresas obxectivo. A parte desa motivación e dese apoio, é que queren que encontren ese obxectivo que eles queren en esa empresa, pois que teñen en mente ou que é algo para elas moi importante, unha empresa obxectivo, será presentalas e levar un itinerario de emprego a esas empresas que teñen como marcadas aí é que non consiguen arrancar, non? Entonces, para min será unha gran satisfacción que atopen traballo e, sobre todo, que estén moi motivadas, que tamén é unha parte importante do programa, que as persoas que se encontran en desemprego, que sempre están un pouco abaixo, se sintan ben, se sintan a gusto co programa. O programa está financiado pola Xunta de Galicia e conta co apoio do Concello da Pobra, que colabora na organización, cedendo ademais as instalacións do coworking para o seu desenvolvemento. Poñemos a disposición, por suposto, estas instalacións e, como sempre digo, as instalacións hai que darlle uso importante, non? Pode ser moi bonita, pero o que queremos é que este chea de contido e que se lle dé uso para o que está pensada, porque isto é un coworking que ten relación directa co emprego, para iso se creou, e esta actividade que persigue tamén o emprego de mulleres do noso Concello é perfecta para este espazo. O curso rematará o día 4 de agosto e a medida que se vaya conseguindo a inserción laboral de algunha das participantes, incorporaránse aquelas aspirantes que quedaron en lista da garda.